O Concello de Cambados presentou a terceira edición do Enobús, un produto enoturístico que combina as experiencias vitivinícolas con visitas ás adegas. O programa é similar ao do ano pasado. Mantense a cata de viños espumosos no Museo do Viño. A viaxe á Fundación Manolo Paz sustitúese por unha visita polo conxunto artístico e turístico da vila. E a novidade serán os show cookings nas visitas á Torre de San Sadurniño. Nas visitas á Torre de San Sadurniño, as visitas guiadas coas mariscadoras de Guimaturo, queremos facer algún show cooking a pé de praia. Fora unha actividade que habíamos feito na Cidade Europea do Viño, en aquela ocasión con Yayo da Porta, e este ano pois o anunciaremos cando chegue o momento. Serán pois 3-4 visitas concretas donde sí que queremos eso, pois que os visitantes, os enoturistas que van a facer a visita guiada con Guimatur tamén teñan a posibilidade de degustar os produtos que se extraen dali. Un dos obxectivos deste ano é promocionar o Enobús por toda a comarca para chegar a todos os veciños do Salnés. Para a Mancomunidade, o enoturismo é un dos maiores reclamos turísticos. E a comarca, pois, como sempre, ao lado de calquera dos 9 concellos que teña unha iniciativa que axude a desestacionalizar, que axude a poñer en valor os recursos que temos aquí, que, como sabedes, pois non somos por casualidade a principal comarca turística non só de Galicia, do norte de España, non? E cousas como esta, e acción como estas, pois axudan moitísimo. Os adegueiros aseguran que o Enobús é unha gran oportunidade que lles está dando un recoñecemento a nivel regional e nacional. Ha hecho que a nivel nacional, sobre todo internacional, la bodega pues sea visionada. Dado una oportunidad también al equipo de la bodega, cómo no, a relacionarse mucho más con el público y mejorar mucho más en cuanto a turismo, que es lo que también influye muchísimo en el buen trabajo y en el buen recibir para que la gente disfrute del vino y de la gastronomía de la zona. Bueno, pois repercute traendo máis xente, sobre todo máis visitantes e xente con ganas de aprender cousas nas bodegas, sobre todo a hora de xente xoven. Os viaxes celebraránse de luns a vernes nos meses de xullo e agosto. O prezo é de 12 euros, cun desconto do 50% para os mozos de 10 a 17 anos e gratuito para os menores de 10.